A Consellería do Mar e o Clúster de Acuicultura de Galicia colaboran nun proxecto de investigación para o cultivo en catividade do salmonete de rocha. Alfonso Villares achegouse ata as instalacións emprazadas en Couso para coñecer máis detalles deste proxecto, que ten por obxectivo sentar as bases para ampliar o catálogo de especies da piscicultura galega. En donde vamos a ver o resultado dun convenio que fixemos desde a Consellería do Mar co CEDGA para levar adiante o estudio da cría de salmonete de roca en acuicultura. E aquí estamos, ademais, con todas as persoas que son as que directamente están involucradas no proxecto. Trátase dunha especie autóctona con escasas capturas e moi prezada polo consumidor. Ademais, as súas características biolóxicas fan posible que sexan criados en tanques de fondo plano, como os que se utilizan co rodaballo e o linguado. Esta iniciativa desenvolvese no marco dun convenio plurianual entre a Xunta e o CEDGA con financiamento ata 2027. Creemos que en Galicia temos que seguir sendo referentes, sobre todo cando falamos de investigación, cando falamos de mar, cando falamos de desarrollar novas técnicas e desarrollar, pois en este caso, novos proxectos que ao fin e ao cabo nos fagan seguir estando como esa rexión punteira, non solamente en Europa, sino no mundo, cando falamos da produción de peixe. E, ademais, se somos punteiros, sobre todo é polo traballo que fan todos os nosos investigadores públicos e privados e un traballo que sale da nosa xente. Por lo tanto, eu creo que en ese sentido un orgullo para todo Galicia, para a Consellería do Mar, como non, que sigamos avanzando en proxectos tan importantes como pois, o investigar e desarrollar, como neste caso, pois, a cría do salmonete en acuicultura.